As listas de espera son consecuencia da falta de recursos, das barreiras existenciais do acceso ao sistema, a mala xestión, a baixa actividade dos hospitais públicos e da dobre dedicación de parte do persoal facultativo que traballa na pública e na privada. Están manipuladas e falsificadas polos Sergas, ocultan máis da terceira parte das persoas en espera e son maiores cas que antes da pandemia. Xeran dor, temor, incerteza, complicacións e mortes evitables. Deterioran a imaxe da sanidade pública, favorecen a desviacións a centros privados e a contratación de seguros privados pola poboación. A pesar das mentiras da Consellería de que melloran, a realidade é outra. Desde a pandemia, as listas de agarda non melloraron, senón que empeoraron de maneira importante. Aumentaron un 30% as persoas en lista de agarda cirúrxica. As persoas en espera no 2019 eran 32.874 e pasaron a 46.775 en decembro do 2025. Incrementouse o tempo medio de espera cirúrxica nun 27%. O tempo de espera medio no 2019 era de 53,9 días e medrou a 73,9 días no 2025. Ademais, a Consellería manipula as listas ocultando a miles de pacientes nas listas non estruturais e buzóns. Vallas á casa que xa o chamaremos, que poden supoñer ao redor do 30% do total real. Desde fai anos, a sanidade pública vimos denunciando o deterioro da sanidade pública polas insuficiencias orzamentarias, a falta de persoal, o abandono e saturación da atención primaria pola obsolencia organizativa e falta de recursos, o mal aproveitamento dos hospitais públicos que funcionan somente media xornada, as presións dos grupos privados como Quirón, Rivera Salud, Vitas, H&M Hospitais, grupos Recoletas para recibir aos pacientes en lista. O pacto dos Sergas cos sindicatos médicos para acabar coa dedicación exclusiva no 2024, responsable dun incremento do 8% das listas. E por se isto fora pouco, os sindicatos médicos corporativos que defenden ao persoal médico máis conservador mantén unha folga indefinida, intermitente, que pretende romper a negociación colectiva de todo o persoal que traballa na sanidade pública para gañar poder e blindar o dobre dedicación á pública e á privada. Como que esta folga, superándose desde decembro casi 250.000 de actos médicos, 227.641. E soamente na semana pasada aparzáronse 725 cirurxías, 20.199 consultas hospitalarias, 4.964 consultas na atención primaria e 2.052 probas. As listas de agarda que xa eran intolerables antes desta folga empeoraron de maneira moi importante e serven de coartada ao conselleiro para xustificar un desastre que viña de antes. Desde SOS Sanidade Pública exiximos 10 medidas para mellorar as listas de espera. Incrementar o orzamento sanitario. Segundo, dar a coñecer as listas ocultas sin maquillaxe nin ocultamentos. 3. Prioridade absoluta para os problemas que teñen risco de morte ou invalidez. 4. Utilización intensiva dos recursos do sistema sanitario público para que consultas, quirófanos e os recursos diagnósticos funcionen en quenda de mañán e tarde. 5. Incrementar o persoal de todas as categorías en atención primarias e hospitais. 6. Potenciar a dedicación exclusiva dos profesionais sanitarios para mellorar o bo aproveitamento dos recursos. 7. Potenciar a atención primaria da saúde, aprobando un novo modelo de atención multidisciplinar e comunitaria con recursos suficientes para mellorar a súa capacidade de resolución. 8. Mellorar a coordinación entre atención primaria e hospitalaria mediante plans de coordinación en cada área de saúde. 9. Desenvolver unha rede de camas de media e longa estancia para lograr un rendimento adecuado dos hospitais de agudos con camas de media e longa estancia en centros geriátricos. 10. Desenvolver a atención social sanitaria que obliga a estancias innecesarias nos centros hospitalarios.
Soamente a movilización social en alianza co personal que traballa e defende a sanidade pública pode acabar con esta inaceptable situación que gana a saúde da poboación e pon en cuestión o dereito á asistencia sanitaria pública universal, equitativa, accesible e de calidad. Soy Sanidade Pública.